Segundo informaron fontes municipais, a entrada masiva de auga con turbidez alta na captación do río Lérez, que suministra o depósito de Cadreche, afectou a numerosas vivendas do termo municipal. A empresa concesionaria do servizo, Viacua, continúa coas tarefas de purga da rede para solucionar definitivamente esta problemática. Empezou xa os xoves pola noite, o venres se manifestou máis intensamente, e, bueno, é un depósito que nunca tiene estes problemas, non había ningún sistema para prever esta situación, e unha vez que entrou dentro do depósito, pois distribuíse pola rede. A partir de aí empezan os traballos de purga, de limpeza da rede. A empresa concesionaria que fai é colle un tramo, o vacíe completamente de auga, limpa, e entra de novo auga xa en condicións. Lóxicamente é difícil limpar toda a rede perfectamente e sempre aparecen pois algunhas casas, algunhas vivendas que siguen tendo problemas. A maneira de mitigalos é no propio depósito, onde na captación, que ahora vai a ter pois un sistema de detección da turbidez, estaba instalando onte a empresa, estes días a empresa concesionaria, que fará saltar a alarma, e entón tan pronto que a turbidez sube non se captará máis agua en Cadreche, e xa para que tirar pois ou da Roupión, que é a captación máis importante que temos, ou da auga da Ulla, tamén cando sexa necesario. Ademais, persoal do Concello da propia empresa concesionaria realizaron as pescudas necesarias para identificar a orixe do problema, que puidera ter relación cos traballos de extracción de madeira queimada dos incendios do pasado verán. É difícil detectar. Nosa única acción diferente a outros anos que estamos vendo é a tala da madeira que se está extraendo como consecuencia do gran incendio de agosto, non? Que non sabemos que é algo necesario, imprescindible, pero que pode ter estos efectos. Non é seguro que sexa a orixe, se fala algunha obra que pode haber que pode estar tendo estes efectos, pero realmente o único extraordinario que hai con respecto a outros anos pois é esta situación. Dende o Concello informan de que se algún veciño segue tendo auga turbia na súa casa, se poña en contacto co Departamento de Averías da firma concesionaria, no teléfono 920 12 50, dende onde tratarán de solucionarlle o problema.